A folga xeral é a máis alta medida de loita da clase traballadora, especialmente se a convocatoria ten un carácter cuestionador do sistema, constrúe conciencia de clase e serve ao proceso de liberación nacional e social. Non é a única medida de presión, nin en todos os momentos a máis conveniente, porén, as folgas xerais foron os momentos máis álxidos da historia do noso país nas últimas décadas, nos que a clase traballadora se converteu en maioría social. Desde o ano 1984 realizáronse na nación galega 13 folgas xerais, dúas delas, a do 14 de febreiro de 1984 e a do 27 de xaneiro de 2011, convocadas en solitario polo sindicalismo nacionalista. Convén non esquecer este feito, porque é fundamental e marca a diferencia na praxe con outras opcións sindicais. Antes da ditadura franquista, houbo outros paros xerais, como a folga de 1917. Tamén dúas posteriores que non abrangueron toda Galiza, pero que rebordaron o carácter comarcal ou provincial, como as realizadas para evitar a paralización das obras do ferrocarril de xuño de 1931 e marzo de 1932, momento no que se chegou a declarar o Estado galego. Un carácter máis amplo de verdadeira folga nacional foi a que se estendeu por 23 días en Ferrol e 3 días en toda Galiza para evitar o despedimento de grande parte do cadro de persoal no estaleiro de Ferrol en maio e xuño de 1932, adquirindo o rango de paro nacional. E tampouco podemos esquecer a folga en solidariedade coa Revolución de Asturias, en outubro de 1934. Malia que o noso non era un país industrial, foron paros con grande repercusión que contaron coa solidariedade labrega, do artesanado, transporte e comercio. Non menos importantes son os antecedentes máis próximos, concretamente as folgas de marzo e setembro de 1972, a primeira con epicentro en Ferrol e a segunda en Vigo. Loitas valentes que foron semente de cambio en pleno franquismo. Tampouco podemos esquecer os centos de paros de sector e empresa que se deron nos últimos anos da ditadura e os primeiros pasos dunha democracia que non chegou a rachar completamente co anterior réxime. Neste marco, a ING, aínda sendo un sindicato que estaba a nacer, atrévese a convocar en solitario varias xornadas de loita en 1978 contra os pactos da Moncloa, un acordo político que contou co apoio dunhas centrais sindicais estatais que afrouxaron desde ben cedo o seu compromiso de clase, un pacto que tivo como finalidade dividir e frear un movemento obreiro en ascenso, e co cal enceta o cambio de tendencia. Porén, a clase traballadora galega non ficaría orfa, e o nacionalismo popular collía o relevo, tal e como se visualizou nas folgas de 1984. Nas estradas longas, como os tristes días, os que tanto loitan. Ai, no roso. Queremos solución, e non declaración. Queremos solución, e non declaración. A do 14 de febreiro de 1984 foi a primeira folga xeral en Galiza dende 1932, convocada para rexeitar o desmantelamento do sector naval, que era unha das condicións previas para a entrada de España na Unión Europea. A importancia deste paro xeral, que a Central Nacionalista INTG fixo coincidir cunha folga comarcal unitaria en Vigo, demostrou que no noso país había condicións para unhas medidas deste tipo, algo que as centrais sindicais de ámbito estatal refugaban. O éxito da convocatoria obrigou a Dirección de Comisións Obreiras, premida pola súa base, a se sumar ás outras dúas folgas xerais realizadas ese ano. Galiza convertíase en vanguarda neste tipo de accións de protesta laboral, que son a máis alta expresión da loita reivindicativa da clase traballadora.
A segunda folga contra a reconversión realizouse o 12 de xullo, onde o paro foi total, malia unha grande oposición non só do goberno do PSOE, da patronal e os partidos de dereita, senón da propia UGT. Traballo sí, paro non, traballo sí, paro non. O 29 de outubro tivo lugar o terceiro paro xeral en Galiza, que contou co apoio do sindicato labrego e tivo, ao igual que os dous anteriores, moita repercusión en todo o país. Contou coa oposición de goberno, patronal, UGT e desta volta coa violencia das forzas de orde pública que actuaron como contrapiquetes para tentar restar efectividade á folga nas cidades industriais e evitar así o medre da conciencia de clase. O 20 de xuño de 1985 realizouse un paro xeral en todo o Estado contra a reforma das pensións, que tivo menor proxección que os anteriores, afectando sobre todo o transporte e as grandes empresas. A folga xeral unitaria do 14 de decembro de 1988 tiña como finalidade botar abaixo o Plan de Emprego Xuvenil aprobado polo goberno de Felipe González, que pretendía rebaixar dereitos laborais á mocidade. O éxito das manifestacións unitarias do sindicalismo nacionalista, convocadas por CXTG e INTG, contrarrestou o sectarismo do sindicalismo estatal, malia mobilizaren menos xente. A sexta folga xeral, considerada como a máis grande realizada ata aquel momento, tivo lugar o 2 de abril de 1992, convocada polos sindicatos obreiros e as organizacións agrarias de Galiza, baixo o lema Todos por Galiza. A finalidade era facer fronte á desfeita dos sectores produtivos, incluindo o agrario e o pesqueiro, exixindo a industrialización. Era o berro de toda unha nación contra a desfeita que estaba a causar a integración na Unión Europea. Os xornais deron a cifra de 250.000 persoas nas manifestacións de todo o país. Ningunha outra folga xeral de carácter nacional acadou un grau de consenso tan grande. O 28 de maio de 1992 houve un novo paro xeral, neste caso de media xornada, o que causou diferencias entre o sindicalismo nacionalista e o de ámbito estatal e motivou manifestacións separadas. A razón da protesta era tanto a reforma das pensións como dos contratos de traballo por parte do goberno do PSOE. O 27 de xaneiro de 1994 convocouse a oitava folga xeral por parte de CIGA, Comisións Obreiras, UGT e USO, desta volta contra unha nova e regresiva reforma laboral de Felipe González. A valoración que facemos desde a CIGA é que a folga é un éxito total e agora o problema fundamental é se o goberno vai ser sensible que a ciudadanía, se vai rectificar, se vai quitar o decreto de aprendizaxe e se vai modificar os proxectos de lei presentados no Parlamento. De non ser así, en fin, teremos que entender que por parte do goberno e dos políticos non hai sensibilidade ningunha frente ao conxunto da sociedade. Neste paro, o noso país destacou por unha incidencia moito máis alta que outras áreas do Estado. Un feito que se evidenciou nas manifestacións e que se convertería nunha constante ata o día de hoxe. Sen lugar a dúbidas, a existencia dun sindicalismo nacionalista cunha orientación de clase é o feito diferencial que axuda a explicar este fenómeno. Estamos nun proceso de deterioro das condicións de vida e de traballo da clase traballadora, dos traballadores e das traballadoras deste país, que se pode considerar iniciado en 1994,
coa reforma laboral imposta daquela que puso en vigor as empresas de traballo temporal, por exemplo, facilitou as mobilidades funcional e xeográfica dentro das empresas, creou novas modalidades de contratación precaria. A folga xeral do 15 de xuño do ano 2001, con Aznar na presidencia, foi convocada só en Galiza pola CIG e UGT para rexeitar a reforma das pensións. Ficaba á marxe desta movilización Comisións Obreiras que asinou a reforma, colocándose por vez primeira na súa historia á dereita da central sindical próximo ao PSOE. Y para nosotros en este momento no hay motivos para una huelga general. Os medios trataron con dureza o paro, aínda que recoñecían que en Vigo asistiran á manifestación 50.000 persoas. Bueno, a valoración que facemos nós é unha valoración moi positiva. De feito, a estas horas podemos estar falando de que aproximadamente un 80% da maioría dos sectores está en paro, está solidarizouse ca folga xeral que convocou a UGT e a CIGA, o cual proba que os motivos de convocatoria da folga son motivos que están moi sentidos na sociedade galega. A 10ª folga xeral realizouse o 20 de xaneiro de 2002, en oposición á reforma nas prestacións por desemprego. Foi unha convocatoria unitaria de CIGA, Comisións Obreiras e UGT. Os xornais cifraban en 200.000 os manifestantes en todo o país. Destacaba a manifestación en Vigo, unha marea inmensa de xente de entre 100 e 150.000 persoas. Esta folga conseguiu que o goberno de Aznar rebaixase os aspectos máis negativos do decretazo. Que la huelga no ha sido general, ha sido una huelga muy parcial y por tanto bastante poco general. O paro xeral do 29 de setembro do ano 2010, primeiro deste novo ciclo caracterizado polo agudizamento da crise, foi convocado contra unha reforma laboral do PSOE que facilitaba e abarataba o despedimento. A CIGA considerou que a folga se facía a destempo, xa que as medidas a esta altura estaban xa aprobadas. O nacionalismo realizaba desde meses atrás manifestacións e propostas para un acordo unitario. Malia as eivas da convocatoria, a CIGA deu o seu apoio para non rachar a unidade sindical fronte á ofensiva neoliberal. A pesar do seu carácter simbólico, tivo unha importante repercusión en Galiza, superior a outras partes do Estado. O 27 de xaneiro de 2011 prodúcese o cambio de ciclo. A CIGA convoca en solitario unha folga xeral galega para se opor a unha reforma que endurecía o acceso e diminuía a contía das pensións. No País Vasco, a folga foi realizada o 28 de xaneiro, convocada tamén polo sindicalismo nacionalista. Desta volta, Comisións e UGT asinaron co Goberno Central e a patronal un acordo previo, nunha actitude de claro entreguismo e aceptación das reglas de xogo impostas polo grande capital. Creo que ha merecido la pena, han sido días muy intensos, semanas muy intensas, pero ha merecido la pena. Por eso estamos hoy aquí celebrando la consecución de este acuerdo. Hoy celebramos la firma de este acuerdo. Los medios de comunicación dicen que estamos desarrollando un acto importante. Hoy, día 2 de febrero, por lo tanto, estamos desarrollando un acto importante. Este paro ten unha enorme importancia, xa que demostrou a capacidade de convocatoria do sindicalismo nacionalista e que este valoraba de forma correcta o estado de ánimo da clase traballadora. Ademais, amosou que o atrevemento non era aventureirismo, senón unha actitude necesaria para rachar co derrotismo do sindicalismo estatal e para dar respostas ás medidas reaccionarias do capitalismo. A folga do 27 de xaneiro supuxo unha inxección de optimismo fronte ao entreguismo e ao pactismo. Esta reforma, e ten que quedar moi claro a todo o mundo, esta reforma non hai razóns técnicas para facela. As razóns son políticas, as razóns son económicas. O sistema público de pensións é un sistema moi garantista.
é un sistema que ten moito futuro. Aquí o que non é garantista é o sistema privado de pensións. O 29 de marzo de 2012 tivo lugar a 13ª folga xeral en Galiza. O éxito desta convocatoria no noso país ten unha relación directa co comportamento do sindicalismo nacionalista en todas as folgas anteriores, porén moi especialmente co xeito de axer nos últimos 3 paros desde que se iniciou a crise económica. Unha réplica ao duro reaxuste social e nacional por mor do aumento da concentración e centralización da riqueza. O éxito da folga xeral contra a nova reforma laboral, que é un ataque directo aos dereitos dos traballadores e ao sindicalismo organizado, demostrou a enorme capacidade de resposta da clase traballadora, máxime cando se sabe que esta é unha batalla longa, que necesitará de máis medidas de forza. O paro e mobilizacións foron moi grandes, superiores a calquera outra realizada, mesmo as da época do afundimento do Prestixe. Desta volta, o feito de existiren manifestacións diferenciadas entre o sindicalismo nacionalista estatal en base ás diferencias estratéxicas e de obxectivos a medio prazo, demostrouse acertada. Non restou forza a convocatoria, mesmo puido aumentala, e amosou a inmensa capacidade de mobilización do nacionalismo, malia co poder utilizar a todos os medios para silencialo ou reducir a súa presenza. Demostrou máis unha vez que anos de esforzo non foron en balde, malia que ás veces os resultados inmediatos foran máis pobres dos esperados. Tamén que as valoracións sobre o nivel de conciencia e o estado de ánimo da clase traballadora eran no fundamental os correctos. Asemade, non se pode ignorar que a convocatoria de CIGA, ELA e LAB forzou a que as direccións de comisións e UGT premidas polas bases se sumasen á folga xeral. Iso non evita que o día seguinte, máis unha vez, volveran á comodidade de procurar un pacto co goberno da dereita, dispostas a facer concesións, recuando en dereitos laborais, co argumento do mal menor e coa premisa da negociación, non da retirada das medidas. Non lle chega con recortar nos salarios, non lle chega con precarizar as nosas condicións laborais. Quere ir máis alá. Quere debilitar a clase traballadora, quere quitarnos os mecanismos de defensa para que non poidamos enfrentarnos a estas políticas antiobreiras. Por eso modifican e pretenden levar a unha situación prácticamente de morte total, a unha ferramenta fundamental na man dos traballadores e traballadoras, que é a negociación colectiva, porque a través da negociación colectiva, a través da loita solidaria, podemos disputarlle aos empresarios a parte que nos corresponde na riqueza que generamos con o noso traballo. Por eso necesitan matar a negociación colectiva. A folga xeral, como xa dixemos, é a forma de loita máis alta da clase traballadora, mais non é a única resposta, nin sempre a máis axeitada para cada momento. Agora ben, todas as folgas xerais realizadas no noso país foron necesarias e a inmensa maioría un éxito de convocatoria. Nalgúns casos serviron para frear reformas ou evitar que outras novas se fixesen. Noutros faltou máis presión pola concepción pactista dunha boa parte do sindicalismo ou asumiren o sistema capitalista como o único posible. Mais en conxunto, as folgas xerais serviron para acumular forzas, aumentar o nivel de conciencia social e nacional e contribuir a un cambio na correlación de forzas máis favorable á clase traballadora galega. Para avanzar, movilización e loita ideolóxica.